presentes os voceiros municipais dos concellos da Ría do Burgo, máis eu na miña condición de candidato á alcaldía da Coruña, para darvos conta de que Antonio Chouciño, noso voceiro municipal en Culleredo, a Vía Beira e máis eu, imos acudir a Bruxelas os vindeiros días 21 e 22 deste mes, acompañando e dando todo o noso apoio aos afectados polo estado lamentável da Ría do Burgo, que comparecerán na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo. Unha Ría do Burgo que, como ben sabedes, volve ser noticia estes días despois do anuncio do presunto desbloqueo da rexeneración integral da Ría do Burgo. E a este respecto quero enfatizar que somos escépticos, somos necesariamente escépticos despois de tantos anos de anuncios incumpridos reiterados tanto por parte do Goberno Central como por parte da Xunta de Galicia. Por iso, pese a este anuncio, dende logo no BNG non imos ficar parados. Falaba antes dos afectados da Ría do Burgo, pero quero matizar esta afirmación, porque os afectados non son só os mariscadores. Afectados somolo absolutamente todos. A Ría do Burgo ten un extraordinario valor medioambiental, podería ser un espacio de lecer privilexiado para os 400.000 habitantes da área da Coruña, é un espazo con unha enorme capacidade productiva, mas hoxe a Ría do Burgo ostenta o dubidoso récord de ser unha das rías máis contaminadas de Europa, un dos espazos marítimo-terrestres máis contaminados de Europa. A súa capacidade productiva apenas chega ao 18%, e mentres nos anos 80 daba emprego a 2.000 mariscadores, hoxe apenas son 100 as persoas que se dedican á actividade extractiva. Por tanto, perto de 2.000 empregos destruídos, un auténtico desastre económico e tamén un auténtico desastre en termos medioambientais. E nenhunha administración tería movido un dedo se non for polo activismo social e de non ser polo traballo do BNG a través da nosa eurodiputada Ana Miranda no Parlamento Europeo. Eu quero lembrar que o BNG ven denunciando esta situación en Europa dende o ano 2011. En 2013, Ana Miranda logrou, pese á oposición do Partido Popular, que unha delegación do Parlamento Europeo visitase a Ría do Burgo. Naquela visita, aquela delegación constatou o estado total e absolutamente vergoñento da ría, e aquela acción foi determinante para que se aprobase, de novo coa oposición rotunda do Partido Popular, convén lembralo, un informe que instaba a acometer a rexeneración integral da ría e, en particular, instaba o dragado, retirada, limpeza e tratamento dos lodos contaminados. E despois de 5 anos daquele informe, daquelas recomendacións, anúnciase agora o suposto desbloqueo. Despois de que, curiosamente, estou espeso hoxe, disculpade, que de novo a nosa eurodiputada Ana Miranda acadase que a Comisión de Peticións reabra o informe sobre as rías galegas e en particular sobre a Ría do Burgo, co xeito de revisar en que puntos non se cumpriron as recomendacións e de que se adopten medidas correctoras urxentes. Reapertura, por certo, que de novo contou coa oposición do Partido Popular. Por iso decía que somos escépticos co anuncio de desbloqueo da rexeneración. Somos escépticos porque nestes 5 anos a situación sigue igual, ou mellor dito, a situación agrávase cada día é maior a degradación da ría, e resulta que en todo este tempo, exercicio orzamentario tras exercicio orzamentario, a dotación contemplada nos orzamentos xerais do Estado para a rexeneración da Ría do Burgo ficou sen executar até o punto de que dende o pasado ano, dende 2018, o Estado español ten que pagar unha multa de 37.000 euros ao día por non ter cumprido coas recomendacións comunitarias. A rexeneración, ademais, fica a expensas de que se autorice o desvío de fondos europeos que inicialmente estaban destinados a outro fin, e ademais
2020, que era cando a regeneración integral tiña que estar concluída, está a volta da esquina. Dai o noso escepticismo, dai que o BNG vos anticipo que non vai ficar parado e, polo tanto, imos manter a presión. E pola miña banda, nada máis. Se queredes facer calquer pregunta ao respecto sobre outra cuestión, pois responderemos, como sempre, gustosos. Que os cartos aprobados que figuran nos orzamentos, aprobados non, non son suficientes. Falas dos outros cartos que aportaría a Consellería, non? O que provenen de fondos. Bueno, a Consellería en principio non vai aportar ninguna dotación. A Consellería o que fai é suxerir que os fondos que estaban destinados a Edar de Santiago se deriven á regeneración da Ría do Burgo. Cal é o problema? No proxecto de orzamento xerais do Estado para este ano se contempla unha dotación de 8 millóns de euros, unha dotación superior á dotación que se contemplou todos estes exercicios pasados, que era de 1 millón de euros. Que acontece? Que esas dotacións dos exercicios pasados nunca se chegaron a executar. De aí, en primeiro lugar, a nosa cautela, porque unha cousa é orzamentar e outra cousa é executar. Se eu non lembro mal, dende o ano 2008, cando eu era deputado en Madrid, todos os anos se incluía nos orzamentos xerais do Estado unha partida para que se acometesen os traballos de regeneración da Ría do Burgo, e falta o primeiro ano na que esa partida se chegase a executar. Por lo tanto, en primeiro lugar, existe unha dotación de 8 millóns de euros nos orzamentos xerais do Estado, por unha cousa orzamentar, outra cousa é executar. En segundo lugar, para acometer a regeneración integral da ría necesítanse un montante total de entre 46 e 48 millóns de euros. Eses 8 millóns de euros son total e absolutamente insuficientes, polo tanto, para reunir todos os recursos necesarios, é necesario outras vías de financiamento. Que se propón agora? Pois se propón agora coller os cartos dos fondos europeos que ian destinados a Edar de Santiago e derivalos á regeneración da Ría do Burgo. Pero isto se fai sen saber se vai ser autorizado pola Unión Europea. Polo tanto, non se contou con un actor imprescindible para poder acometer esta regeneración, que é a Unión Europea, e que ten que validar o desvío do destino deses cartos para poder derivalos a Ría do Burgo, e que saibamos non hai un plan B. Se non se autoriza ese desvío deses recursos para destinalos a Ría do Burgo, como se pensa por parte do Goberno Central, por parte da Xunta de Galiza, a cometer a regeneración. De aí, todo iso, tendo en conta, ademais, que este compromiso conleva ter que facer a actuación nun tempo récord, porque o ano 2020 está xa a volta da esquina. Por lo tanto, as incertezas siguen sendo enormes. A razón para que o BNG sexa escéptico creo que é obxectiva. E, por lo tanto, como vos decía antes, imos manter a exigencia e imos manter a presión. Porque ten que estar todo rematado antes de 2020. Si ese foi o compromiso ao que chegou o Estado español ante a Unión Europea, mas se non se cumplen os prazos pode perder os fondos europeos destinados a este tipo de finalidades, que o Estado español pode ser obxecto de máis sancións. Quero lembrar o que antes comentei, xa está pagando dende o pasado ano unha multa de 37.000 euros ao día por incumplir as recomendacións da Unión Europea en materia de saneamento da ría e tratamento das rías, porque esa sanción non é motivada única e exclusivamente polos incumplimentos na Ría do Burgo, e en materia de tratamento de auga. Se está cumplindo esa sanción, adquiriu o compromiso o Estado español de acometer esta regeneración no ano 2020. Se non se cumpre ese compromiso, pode ser obxecto de novas sancións, e ademais o Estado español pode ser penalizado na asignación de novos fondos por parte da Unión Europea para o período 2020-2026. Se queréis algunha valoración sobre o tema dos orzamentos e da postura do PSOE, tamén estamos a vosa disposición. Dos orzamentos locais, neste caso. Ti claro, xa te trabalho, sí. Pero ti non o tes. Eu non o teño, por eso non estou adiante. Sí, ben,
canto ao anuncio de onte do Partido Socialista de non apoiar os orzamentos municipais e de que o alcalde non manifestase que aínda así o vai levar a Xunta de Goberno e a pleno, ben, nos, canto a esta circunstancia, o que entendemos é que a principal afectada por isto é a cidade da Coruña, non? Explícome en concreto. Sabedes que o orzamento municipal compónse dun corpo xeral no que se recolle máis ou menos o gasto corrente, un corpo que é o dos convenios nominativos e outro corpo que é o dos investimentos. Ben, coa prórroga do orzamento coa máis que posible non a aprobación dos orzamentos municipais, ao final a Coruña vaise quedar sen convenio nominativo coa Federación de AMPAs, que, por exemplo, é a que xestiona todas as actividades extraescolares que nos permiten a moitas familias conciliar. A Coruña quedase tamén sen eses programas de madrugadores que xestionan as AMPAs ou mesmo de comedores, non? Que tamén xestionan as AMPAs. Tamén se ve afectado, evidentemente, o tecido asociativo, principalmente ese que denominamos como sociosanitario, non? Que é o que pois tamén trata a moitas persoas afectadas pois por diferentes enfermidades na nosa cidade, que se non hai convenios nominativos non poden pagar os seus profesionais e, polo tanto, non pode dar o servizo habitual e, evidentemente, se non hai orzamento novo, tampouco vai haber investimentos, non? E só fai falla dar unha volta pola Coruña para entender que a Coruña lle fan falta investimentos, que os nosos barrios adoecen de investimentos, adoecen dun cambio no seu espazo público, e se non hai orzamentos é imposible facelo, non? Nos o que observamos desde que se iniciou o mandato é que a Marea Atlántica se foi encerrando en si propia. Se vemos a evolución de como se foron tratando os diferentes orzamentos desde 2015, podemos ver que en 2016, por exemplo, en canto ao que se refire ao BNG, nos abstivémonos para que se puidesen sair adiante esos orzamentos e poder executar ese cambio que a Marea Atlántica prometera. En 2017 apoiamos a Xulio Ferreiro e apoiamos o Goberno Municipal na moción de confianza e, polo tanto, posibilitamos que os orzamentos saísen adiante, pero en 2018 xa vimos como tivemos que votar en contra ou non pudemos apoiar eses orzamentos porque a Marea Atlántica non aceptou ningunha soa das nosas alegacións, que fixemos que resolveron en menos de 24 horas negándonos absolutamente todas as propostas e sen aceptar ningunha delas, non? E vemos como agora, en 2019, xa é que nin podemos facer propostas, é dicir, non temos acceso a ese orzamento, ningún punto, ninguna coma, ningún folio dese orzamento pudemos ver desde que se fala del, non? Entón, quixéramos tamén facer fincapé nesa deriva da Marea Atlántica de non contar co BNG para nada en canto que a tramitación orzamentaria e que é responsabilidade do Goberno tramitar os orzamentos, é responsabilidade do Goberno municipal elaboralos, é responsabilidade do Goberno chegar a acordos para que saian adiante. O que vemos é, ao final, unha Marea Atlántica moi cómoda no vitimismo, moi cómoda en dicir que os demais non lle deixan facer, pero o certo é que non está cumprindo co que a súa obriga, que é ter os orzamentos elaborados en tempo e chegar a acordos co resto das forzas políticas. Algo máis? Grazas. Moitas grazas pola vosa presencia.